Hola a todas e a todos. O que pretendemos con estes pequenos videotutoriais que vades poder ir vendo é facer pequenas videoexplicacións, pequenas aclaracións sobre os diferentes contidos do curso. Neste en concreto vamos tentar explicar rapidamente a guía do curso a que xa tendes acceso para intentar aclararvos un pouco, se é posible, o tema dos itinerarios, sobre todo, que é ao parecer o que máis vos preocupa. Por un lado, o que vamos ver basicamente é a guía do curso cos seus apartados, e o que pretendemos con este curso, como xa pudestes ver, é ver de que forma podemos integrar diferentes recursos TIC na nosa área e sacarlles o proveito ou potencial que poden ter a través de diferentes propostas didácticas. Ademais de todo ese traballo TIC e de integración na nosa área, o que pretendemos tamén é crear unha comunidade onde podamos aportar recursos, compartilos e entre todos conseguir esa pequena comunidade na que podemos colaborar e aportar cada quen as súas inquedanzas, propostas e demais. Veredes que o curso está dividido en diferentes módulos. Despois veremos como os agrupamos nos dous itinerarios propostos, pero basicamente temos un módulo de audio, un de imaxe, un de vídeo, un multimedia, onde basicamente o que vades ver son diferentes recursos e propostas didácticas de como integrar os recursos de audio, a edición de imaxe, o vídeo e a integración dos tres anteriores, actividades multimedia, diferentes tipos e con diferentes recursos. Ademais temos un de web social encamiñado sobre todo a publicación de contidos, coñecer redes sociais e sobre todo como sacarlle proveito dentro da nosa área, un uso de periféricos e aplicacións móviles onde traballaremos a través de diferentes propostas a integración destes recursos na nosa área, unha avaliación final a través dunha proposta didáctica e unha biblioteca onde podes atopar recursos e diferente material que pensamos pode ser de utilidade. O que pretendemos sobre todo é que a forma na que traballemos sexa sacándolle o máximo proveito posible e que cheguemos a dar resposta a esas expectativas ou esas necesidades que cada un de vos tendes. O que vos plantexamos basicamente neste curso é esta temporalización na que agora mesmo xa estamos coa tema da presentación que xa o fixestes. Abriremos a continuación o tema o módulo de web social con redes sociais, publicación de contidos e diferentes recursos, e a partir dese momento teredes que decantarvos ben por unha opción ou por outra. Unha das opcións, basicamente o que traballaremos será recursos de audio, recursos de imaxe, recursos de vídeo, con desde programas de edición, propostas didácticas, propostas de uso, como sacarlle proveito a estes materiais dentro da nosa área, e por outro lado traballaremos o que son os periféricos e as aplicacións móviles e as actividades multimedia. No itinerario 1, donde está audio, imaxe e vídeo, deses tres módulos teredes que facer 2, polo menos, e do itinerario 2 basicamente centrámonos xa só en 2, entonces habería que complementar os dous módulos, o de uso de periféricos e de aplicacións móviles. Por último, unha avaliación final cunha proposta didáctica final obrigatoria e aló polo 15 de abril temos previsto que remate o curso. Con isto o que pretendemos é que darvos ou ofrecervos diferentes posibilidades de comunicación, ben a través dos foros, dos chats, de videoconferencia, de mensaxería móvil do tipo que sexa, e que para o que queirades, precisedes, dubidedes ou calquera outra incidencia que podedes ter no curso, que a poidamos solventar. Ademais, comentarvos que todo o que é o curso e os diferentes recursos estamos difundindo a través da nosa canle en Twitter, FTIC, e que podedes colaborar, seguirnos e deixar as vosas aportacións. Ademais, coas propostas didácticas finais, o que pretendemos tamén é que de alguna forma conseguir publicar todas esas propostas e que de algún xeito o resto da comunidade tamén poida coñecer e aproveitarse de todos eses recursos que elaboramos entre todos. Para calquera dúbida, xa sabedes onde estamos.